En directo, 1:18 está connosco nos estudios de Onda Cero Radio a alcaldesa de Santiago, doña Goretti San Martín. Moi bons días. Pois moi bo día, Ramón, encantada de estar aquí. Dá gusto estes días así de calor, ainda que hai xente que di que, bueno, A verdade é que dá gusto porque levábamos unha época de moita chuvia, pero ainda que fosen 3 ou 4 graus menos, para algunha xente estaríamos máis cómodas. Pois a verdade é que sí. Mañán baixa un poquinho a temperatura. Baixa. Bueno, mañán, falando de mañán, xa entramos de cheo na actualidade. Mañán reabre o aeroporto de Santiago despois de semanas por obras na pista. Bueno, que sensacións teñen vostedes dentro do Concello? Que sensación ten vostede como alcaldesa de como vai ser o día de mañán? E bueno, pois se vai a recuperar o pulso o aeroporto compostelán. Pois desde logo nos levamos traballando desde xustamente a Concellería de Turismo, levase traballando de maneira intensa, imos abrir con moitas realmente, con creo que un número moi importante de rutas, con unhas rutas internacionais ademais moi novidosas, con esa eu creo con esa noticia moi boa da ruta de Nova York, unha ruta que ademais vai operar pois 3 días a semana, con un o mercado estadounidense, que é un dos mercados, eu creo que máis aprezados, un mercado de interese para o sector turístico en xeral, para alén de que tamén poida facer, pode ser de moita utilidade para aquelas persoas que viven fora, para aquelas persoas emigrantes ou persoas que queiran desde aquí tamén dirixirse ou viaxar a Nova York, mas o certo é que desde logo nós levamos traballando de maneira intensa e sabemos ademais que se hai algo que estea subindo, que estea incrementándose no Concello de Santiago de Compostela é a presenza de turismo internacional. Durante esta época en que, pois lóxicamente coa parada do aeroporto, pois o que foron sobre todo pois as rutas e os viaxeiros domésticos pois sufriron e tiveron un descenso, pero en ningún momento está vendo, senón todo o contrario, un incremento do turismo internacional. Máis estadías de turismo internacional, eu creo que se escolleron espazos e lugares de hubs europeos, de hubs moi potentes que van ser capaces de facer un impulso. Nós seguiremos traballando, como vivimos dicindo, pois levamos traballando en solitario durante todo este tempo para conseguir aínda un incremento maior e un empuxe maior ao aeroporto de Santiago de Compostela, pero sobre todo eu creo que algunhas das rutas que se van poñer en marcha, non, como esta de Nova York, eu creo que é unha ruta que nos vai facer incrementar e ir pois ese turismo que eu creo que todo o mundo quere, non? Un turismo que faga aquí máis estadías, un turismo que estea aquí durante máis tempo, un turismo que consuma e un turismo que queira vir a coñecernos en profundidade, un turismo que queira coñecer o patrimonio, pero tamén valorar a natureza, valorar a oferta gastronómica, a riqueza, non, que temos en xeral. Así que eu creo que vai ser un día bo para todo o mundo, agora xa con un aeroporto da Rosalía de Castro de Lavacolla pois renovado, con moitísima máis capacidade e melloras de infraestructura que era absolutamente necesaria e imprescindível, e haberá que ver logo despois, claro, que son as cifras globais, porque moitas veces, claro, imos falando mes a mes, e o importante ver as cifras globais a finais de ano como van sendo, non? Alcaldesa, acabamos de falar con José Antonio Liñares dende Unión Hotelera Compostela. Os hoteleiros están tanto preocupados polo descenso de número de pernoctacións nos hotéis de Santiago. O resto de cidades de Galicia subiu o número de pernoctacións, non así Compostela, isto por unha parte. E por outra parte, lamenta o que el considera un letargo, asegura, das administracións con respecto ao Xacobeo 2027. Ben é certo que o Xacobeo corresponde á Xunta de Galicia, pero falaba de administracións en xeral. A ver, a primeira cuestión que cando moitas veces falamos de Santiago de Compostela e facemos comparativa con outras cidades, entendemos que non ten ningún sentido que se fagan esas comparativas, porque estamos falando, claro, de cidades que xogan en ligas absolutamente diferentes. Claro, que Santiago ten, falando dos últimos datos, pois unhas estadías que son prácticamente o 40% máis que da Coruña. Estamos falando dun número de estadías moitísimo maior que, lóxicamente, no momento en que xa o dixemos, pois o
aeroporto Rosalía de Castro pois estivo pechado durante unhas semanas, pois lóxicamente acaba resentíndose. Aínda así, estes últimos datos que temos, pois esa baixada de estadías é do 7,5%, unha baixada que pouco a pouco vai recuperándose e, sobre todo, como comentaba antes, van recuperándose as estadías no que ten que ver cas cifras das estadías internacionais. Claro, se falamos o número de estadías internacionais que se fixeron nestes momentos no último mes, pois superaron todos os récords habidos até o momento. E ese é, ademais, algo que queremos potenciar con estas novas rutas que estamos poñendo en marcha, desas esas rutas onde se vai unir Santiago con cidades europeas, tamén neste caso con cidades de todos os continentes, con esa ruta a Nova York, eu estou segura de que teremos que falar de datos que van ser moitísimo mellores cando falemos desde unha perspectiva global ao longo de todo o ano. Pero insisto, o incremento do número de estadías internacionais que hai, eu creo que está pois nesa maneira compensando esa reducción no incremento de estadías domésticas que, de todas as maneiras, unha vez que o aeroporto reabra, pois sin ninguna dúbida vai ver unha recuperación importante. O Concello de Santiago continuamos traballando, facémolo, tal e como decías a respecto do ano 2027, o Xacobeo, nós estamos pois en disposición de poñernos a falar, a acordar coas outras administracións, pero nomeadamente pois a quen lle corresponde levar a iniciativa, o liderado e ver cales son os recursos económicos que se poñen pois sobre a mesa para poder ter un Xacobeo que sexa pois o mellor dos posíveis, pois é a propia Xunta de Galicia. Nese sentido, pois o Concello de Santiago, toda a colaboración, toda a disposición a falar, a acordar, a desenvolver programas, sabedores de que temos o mellor, o que ningunha outra cidade, ningún outro lugar do conxunto de Galicia ten, que é pois un patrimonio fantástico, unha marca moi consolidada, a marca Santiago, é unha cidade, un concello onde pois todo o mundo quere vir, todo o mundo quere visitar, non? Alcaldesa, teño que preguntar enseguida pola enquisa de sondaxe que dá, bueno, pues a piques de acadar a maioría absoluta do Partido Popular, pero ao mesmo tempo tamén aumento o número de concelleiros do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, non sei se sabes quen vai ser o candidato do PSOE, o sabe, non? Eu non me corresponde a min falar do candidato do Partido Socialista. Se oiga algo, alguén dixe vou ser eu, non. Hai varias persoas que están aí creo que no bombo, non? A ver cal sai. Hai de todo, pero esa decisión corresponde ao Partido Socialista de todas as maneiras. Ti enfocáchelo desde unha perspectiva, pero eu pode decir a contraria, non? Primeiro hai que decir que as enquisas son sempre enquisas, hai que tomalas con toda cautela, con toda prudencia, ademais falta un ano para as eleccións, como ti ben dís agora, ni sequera se saben cales van ser as persoas candidatas de todas as formacións que sí se van presentar, e ni sequera sabemos todas as candidaturas que se van presentar, porque hai máis incógnitas, se haberá pois candidaturas independentes que tamén dean o paso a presentarse. Así que eu creo que nestes momentos, desde logo, xa digo, total prudencia. Aínda así, tal e como dixeches, pois nalgúna das enquisas que soubemos últimamente, poderías dicir ao revés, non? O certo é que o Bloque Nacionalista Galego sobe e está en situacións de volver a revalidar a alcaldía de Santiago. Eso é tamén o que nos di a enquisa, é que ao Partido Popular pois non lle dá para ter esa maioría absoluta, e eu creo que ademais pois neso sí que polo menos a miña percepción é que vai continuar sendo así, porque nós desde o goberno levamos traballando de maneira moi clara por unha aposta de políticas transformadoras, de camiños marcados que poden, en algún caso, é certo, ir máis lentos do que nós quereríamos, pero camiños moi sólidos, moi rigorosos, moi serios, que van mellorar e que están mellorando xa e que xa tiveron efectos importantes. Pois podemos falar do imposto de estadías turísticas, poderíamos falar de todo o desenvolvemento de peleteiro, ou podemos falar dese contrato de transporte que dentro de pouco vai ser adxudicado e onde vai haber pois unhas mellores
melloras moi grandes no mundo rural, en todo o que ten que ser bus noturno, nas frecuencias, nesa Transantiago que vai atravesar pois, de parte a parte o que é o noso concello, así que eu insisto, a mellora, a transformación, o desbloqueo de algunhas das cuestións que levaban anos sen facerse, que agora están en marcha, eu creo que son unha evidencia e non teño dúbida que de aquí a dentro dun ano teremos ocasións de falar, de contrastar, de ver isto con toda a veciñanza e polo menos as percepcións e as vibracións que eu recibo e que son positivas, non, a respecto do traballo que esteamos facendo, aínda que é verdade, non, como todo mundo sempre recoñecemos que os concellos e o Concello de Santiago pois teñen algúns problemas estruturais que fan que ás veces pois as cuestións sexan máis lentas do que a todo mundo nos gustaría, non? Alcaldesa, temos chamadas. Xa está connosco 98157 5500, 98157 5500. Marisa, moi bons días. Bos días, Ramón. Bos días, alcaldesa. Moi bo día. Si, adiante, Bo Marisa. día. Sí. Vamos a ver, eu teño que facer unha petición, vou facer casi un rogo encarecidamente. Son veciña da calle Montero Ríos, de Santiago. Sí. Fai uns meses, non sei exactamente canto tempo, pero bueno, plantáronnos un contenedor de materia orgánica xusto diante do noso portal. En un principio este contenedor estaba situado prácticamente no escaparate de Follas Novas, bueno, a xente de Follas Novas, non sei se os clientes ou os propios propietarios foron deixando arrimar un pouquiño máis cara ao noso portal. Entón, nós temos un contenedor que está ocupando prácticamente a mitade da acera. Non vale de nada ter aceras polas que poda transitar a cidadanía cómodamente se de repente temos un contenedor que invade a mitad da acera, prácticamente na porta do portal. Ese contenedor é por mentras está amañando, entendo que algúns contedores soterrados, non? Entendo que é por aí. Eso saberá usted, eu non teño ese dato, non o sei. Vale. De todos modos, o que pasa é que moitas veces o contenedor está completamente a rebosar e deixanse as bolsas do lixo ao redor do contenedor, o que fai que se invade todavía máis a acera e non é simplemente un problema de civismo, é un problema xa de salubridade, non? Entón eu quería plantearlle, por favor, a posibilidade de trasladar este contenedor, ben sexa que este aquí de maneira provisional mentras se fan esas obras as que está facendo alusión, ou se é unha instalación definitiva, a isleta que temos enfrente. Nos enfrente, prácticamente, entre o portal e o Tío Bigotes, que é unha cafetería que temos enfrente, hai un paso de cebra e hai un contenedor xusto debaixo dunha árbore, un contenedor de Cáritas. Aí hai espazo de sobra para poñer este contenedor sin invadir o tránsito no paso de cebra, no paso de peatóns, e que non nos incomode aquí, porque non é como lle digo, o sea, é un problema non simplemente de poder circular con tranquilidade pola beira rúa, que encima é un problema de salubridade, porque temos o lixo aquí continuamente, dentro e fora do contenedor. Xa leva moito tempo, é dicir, polo menos debe levar uns 2 meses. Trasladamos desde a comunidade de veciños, a través da administración que leva esta comunidade, trasladamos un escrito ao Concello e ata donde eu sei non obtivemos resposta e o contenedor sigue aquí. Vale, pois tomo nota. A cuestión non sei se é porque hai nalgúns sitios na zona do Ensanche onde se instalaron algúns contedores de maneira provisional por reparacións que se estaban facendo de contedores soterrados que estaba en presa e ten que, non sei se ese é o caso, se por iso puxeron aí. En todo caso, recuperamos ese escrito que eu non vin porque entendo que trasladarían directamente ao servizo e miramos de poder facer algún cambio a ese respecto. Eu tamén sí que querería tamén aproveitar para dicir que se é necesario tamén por calquera cuestión, porque os contedores estean cheos, que se poña pois un segundo contedor ou se agora xa é o contedor soterrado, pois eso pode facerse, pero que evidentemente facer un chamamento á concienciación e a sensibilización de que a xente non pode deixar bolsas fora dos contedores. Estamos hoxe, ademais, durante estes días facendo unha campaña, neste caso unha campaña para que a xente non deixe voluminosos na rúa, para que poida chamar, hai un teléfono, hai un servizo que vai de maneira inmediata, de maneira rápida a retiralos, e vimos que se incrementaron moitísimo tamén a cantidade de xente que deixa voluminosos na rúa, e moitos deles
recóllense, pero non se chamou antes a empresa, entón non se pode facer con toda a rapidez. E ás veces a xente, non sei se ese é o caso, tamén pode deixar algunha bolsa fora cando nin siquiera está cheo o contedor. Entón, ese tipo de cuestións todas axudarían a que a cidade tamén tivese un mellor aspecto. Nos conseguimos aí da empresa que houvese un reforzo para esta cuestión da recollida de voluminosos, para todo o tema tamén de recollida de bolsas de lixo cando non están dentro dos contedores. Estamos facendo un esforzo neste sentido, pero trasladarei isto deste contedor para que desde o servizo vayan revisar. Pois, Marisa, muchísimas gracias. De acordo, con respecto ao lixo, é un problema de educación da xente, eu aí non podo entrar, pero si desde as administracións poden facilitar e ubicalos, xa lle digo, sexa temporal ou permanentemente esta ubicación, que polo menos busquen colocar un espazo que non nos invada, claro, que non nos invada, e que además que poda permitir o tránsito tranquilamente pola beira-rúa. Que ven xente con carritos de bebés ou xente con cadeiras de rodas e non hai maneira de... que hai que ir esquivando, pois eso, o contedor. Entendo perfectamente e traslado. Gracias, Marisa, unha forte aperta. Temos máis chamadas. Nuria, moi bons días, buenos días. Hola, buenos días. Hola, moi bo día. Le escucha a alcaldesa, Nuria. Bueno, eu son Nuria, traballo nunha inmobiliaria, Fogar Compostela en Santiago de Compostela. E, bueno, chamo porque, bueno, creo que todos estamos de acordo no que o acceso á vivenda é un problema serio en Santiago e hai que buscar solucións. Pero, sinceramente, penso que esta lei de zonas tensionadas non vai resolver o problema e pode acabar xerando todavía menos oferta de vivenda da que todavía hai. En Santiago de Compostela estáse considerando un gran tenedor a persoas que teñen 5 vivendas, contando incluso a súa vivenda habitual. E, sinceramente, eso non é un gran fondo ni unha gran corporación. De feito, grandes tenedores con 5 ou máis vivendas en Santiago hai 463, e casi a mitad, 203, poseen solamente esas 5 vivendas. Aquí non estamos falando de fondos buitre, nin de nada, estamos falando en moitos casos de pequenos propietarios que traballaron toda a súa vida, que aforraron, que heredaron algunha vivenda ou compraron outra como complemento para a súa xubilación. E cal sería a pregunta, Nuria? Por favor, déxeme terminar. Polo simple feito de chegar aos 5 inmuebles, xa son tratados como grandes tenedores e penalizados nas limitacións de precio. Isto que provoca que en algúns casos este pagando xustos por pecadores, porque moitos destes propietarios poden acabar retirando as súas vivendas do mercado de alquiler tradicional ante unhas limitacións que sitúan os precios moi por debaixo do mercado ou directamente optar por pasalas a alquiler temporal. Ademais, a lei non diferencia entre unha vivienda reformada e unha que non o está. Da igual que un propietario haya invertido dinero en rehabilitar un piso, modernizarlo, mantenerlo en buenas condiciones, o índice de precios prácticamente non refleja esa diferencia. Pero, Nuria, cal sería a cuestión que quería transmitir? Sí, estou en eso. Entonces, que incentivos se está dando para mellorar as vivendas? Ningún. E despois hai outra cuestión que me parece especialmente injusta, que se está penalizando precisamente ao propietario que históricamente alquilou barato. Quen tuvo un piso durante anos con unha renta baixa apenas pode actualizar o precio, mentras que quen haya tido alquileres máis altos mantén precios elevados simplemente aplicando IPC. Isto non corrixe nin desigualdades, nin fai que o mercado sexa máis xusto. Ademais, moitos pequenos propietarios están perdendo confianza e seguridade para seguir alquilando. E cando un propietario decide retirar unha vivenda do mercado, ao final o que ocorre é que hai menos oferta disponible e máis dificultades para encontrar vivenda. Nuria, non é para cortar, pero é que estamos casi fora de tempo. Se nos pode transmitir directamente a pregunta, agradecería. Estou a terminar, e parece un tema moi importante do que por favor, pido un minuto solamente. E o máis preocupante é que esta medida xa se está vendo en outros lugares onde se aplicou e non está funcionando. En ciudades como Coruña, como Cataluña, lexos de solucionarse o problema, a situación está empeorando. Menos oferta disponible, máis propietarios retirando vivendas do mercado e máis dificultades para acceder a un alquiler. Creo sinceramente que a solución pasa por aumentar a oferta, facilitar construción, agilizar licencias e dar seguridade xurídica tanto a propietarios que o necesitan bastante como a inquilinos. Porque sin máis vivenda disponible, ningunha limitación de precios vai solucionar o problema de fondo. Pois, en todo caso, Nuria, entendo que lle quere preguntar con respecto á zona tensionada, de que forma vai a afectar. É así, verdade? Acabo de expoñer
sinceramente todo o que opino sobre a vivenda tensionada. Creo que é unha lei que non vai vir nada ben a Santiago, vai haber menos oferta de vivenda, e aparte de que é unha lei que está mal feita, mal pensada, e que está o que a xente non está de acordo con isto, porque non é unha lei que este funcionando nin en outras ciudades, ao contrario, que está empeorando. É unha lei que perxudica o propietario que históricamente alquilou baixo e beneficio o que xa ten o alquiler alto. Un propietario que ten un piso en 300 euros non o pode actualizar de precio, en cambio un que xa o subiu a 1.000 euros ou a 800, ou os precios que estamos rondando agora, si o poden seguir tendo. Perfecto, pois Nuria, lle contesta a alcaldesa, agradeceulle moitísimo. Foi un pouco si extenso o plantexamento, pero creo que quedou meridianamente claro. Nuria, moitísimas gracias. Alcaldesa. Nada, eu que é difícil non contestar a unha cuestión que é máis ben unha opinión global a respecto da zona de mercado residencial tensionado, onde esta petición é unha petición que ten que ver con unha lei que non é unha lei que fixéramos nós, é unha lei estatal, pero que nós entendemos desde o Concello de Santiago que pode axudar a regular os prezos. E evidentemente temos un problema, porque o que podíamos facer era non facer nada, claro, deixar que simplemente non regular eses prezos, cruzar os brazos e seguir vendo como pouco a pouco cada vez é máis difícil chegar a poder non só mercar, senón alugar unha vivenda. Eu creo que todo o contrario aquí é que isto non é cuestión de un minuto e de dous. Aquí poderíamos traer datos onde en determinados concellos xustamente moi poucos galegos, porque a Xunta de Galicia sempre se puxo en contra desta declaración de zona de mercado residencial tensionado, pero houve un concellos onde isto está dando uns resultados que son positivos. En todo caso, nós tamén sabemos que a declaración de zona de mercado residencial tensionado non soluciona todos os problemas de vivenda. Sabemos perfectamente, e neso estamos facendo, que temos que facer promoción de vivenda protexida, como conseguimos a través da parcela Pedreteiro. Sabemos que tamén que temos que facer promoción de vivenda pública en alugueiro, como estamos facendo con toda o que é as promocións de rehabilitación. Nos temos tamén propostas que lle fixemos a propia Xunta de Galicia para que nos puidésemos, en todo caso, poder facer un programa conxunto para compra e rehabilitación de moitísima vivenda, que hai vivenda baleira. É dicir, que eu creo que hai unha serie de cuestións e de medidas que están incluídas, ademais, porque a declaración de zona de mercado residencial tensionado o que lle dá é ao Concello a posibilidade de establecer e elaborar unha serie de medidas que o Concelleiro de Urbanismo leva explicado de maneira moi clara, onde, aplicando cada unha delas, podemos chegar a ver esta perspectiva desde unha maneira, desde un xeito absolutamente integral. Entón, creo que o que acaba de facer Nuria é unha opinión particular, creo que non se corresponde co que nos pide a xente que solucionemos un problema realmente importante, que hai moitísimas persoas que ao final non poden acceder a unha vivenda, xa non só en compra, senón en aluguer, e que ao final acaban índose ou decidindo ir a outros concellos veciños. Eu a verdade sí que acredito que o problema está en que a Xunta de Galicia non nos deixou ter a zona de mercado residencial tensionado o ano pasado na primeira proposta que lle fixemos, a pesar de que cumpríamos todos os requisitos, e agora estaríamos vendo xa resultados. O problema é que agora acábanolo de dar, aínda ten que chegar a confirmación oficial do Estado, e claro, teñen que empezar a aplicarse esas medidas, pero xa digo que ben sabemos que esta lei é única e exclusivamente unha peza de outras moitas que hai que aplicar, e sobre todo de que hai que ter políticas de vivenda que claramente favorezan a vivenda protexida e a rehabilitación por parte tamén da Xunta de Galicia, que ten as competencias nesta materia, non? Pois xa para, como estamos casi fora de tempo, 30 segundos, imagino preparando xa o programa do Apóstolo, non? Pois sí, claro, por suposto, é que nós imos de festa en festa, a Ascensión, banquete de Conxo, e agora dentro de nada as festas do Apóstolo, aí estamos. Digo porque de novo a Praza Obradoiro vai tomar protagonismo na noite de Sí, vamos a poder gozar ali dunha proxección, sí, evidentemente, vamos a poder tela, pero aparte diso, pois vai haber unha actividade importante desde o punto de vista de concertos e de todas as tradicións que rodean as festas do Apóstolo. Mais imos deixar, como sempre, que sexa a concelleira de festas, non, quen fale sobre isto, non, no seu momento, dentro de pouco. Bueno, estaremos pendentes. Nos quedan moitos asuntos en riba da mesa. Agradecemos moitísimo a chamada de Nuria, de Marisa. Moitísimas gracias por
por chamarnos, que a veces pues a falla de tempo da radio é que nos poñemos nerviosos, pero bueno, agradezo moitísimo sempre a participación dos ointes. É un tema un tanto pues denso, o tema da vivenda, pero bueno, agradezo moitísimo. E que non era unha pregunta neste caso, eu creo que había unha opinión clara formada sobre o que sobre o que significaba, non, esa lei, e unha opinión sobre a que habería que traer pois argumentación e datos, non, concretos, non? Creo que non estábamos non era unha pregunta concreta de nada que se quixese dicir, fora de eso, fora de unha opinión absolutamente respetable e lexítima como todas, non? E agradecemos moitísimo, porque esta é unha radio aberta, a opinión dos nosos ointes é soberana. Goretiza Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, como sempre, moitísimas gracias. Grazas a ti. Última hora.